O director do Instituto Galego de Promoción Económica estivo en Cambados, concretamente na adega Martín Codas, onde se interesou polo proxecto presentado por esta empresa aos Premios Piloto Industria 4.0, que se organizan dende o seu departamento. Hemos podido comprobar que efectivamente es un proyecto muy a medida de esta empresa, en colaboración con el clúster de la alimentación y que entendemos que les ha ayudado a mejorar en competitividad y en darle valor al producto de cara a su producción y también de cara a su cliente. Miguel Tubío, responsable técnico da adega, explicou aos medios en que consiste este proxecto que lles permitirá optimizar os recursos existentes. O proxecto consiste, digamos, en todo o que é a interconexión de todas as máquinas de produción de embotellado e incorporando unhas máquinas de visión artificial con dos obxectivos. Por un lado, monitorizar en tempo real todo o que é o funcionamento de cada máquina e poder incorporar todos os valores de control de calidade, tanto manuales que facemos como os que sirven as propias máquinas, todo eso concentralo en unha base de datos e poder consultalo a través dun cadro de mando para a gestión da produción e para a mellora continua dese proceso de embotellado. Temos outra parte habilitada que basada en visión artificial, que nos fai inspección de etiquetas e lectura das contraetiquetas do Consello Regulador, que nos permite manter a trazabilidade botella a botella no canal de distribución. Inicialmente, pois, co obxectivo de controlar esos produtos no mercado. O xerente da adega mostrouse satisfeito co traballo realizado por este proxecto 4.0 e recoñeceu que esta industria aporta un maior valor ao produto final. Que la industria 4.0 lo que nos está es aportando más valor a nuestros productos. Estamos haciéndolos más adaptados a las necesidades que estos consumidores, ofreciendo más información a nosotros y también a ellos. Estamos camino de que cualquier consumidor, en la etiqueta, en la contraetiqueta, puede identificar todo lo que ha ocurrido durante toda la historia de esa botella e incluso de esa uva. Incluso aspiramos a que pueda haber, a identificar al viticultor y en algún día, no muy lejano, que el viticultor en la pantalla, mientras está saboreando ese vino, el viticultor pueda estar contándote la historia de su vida o de su cosecha en ese momento en la pantalla de tu teléfono.